Unhas 40 embarcacións participarán na 22ª Regata Frinsa, que se celebrará este sábado na Ría de Arousa. Os participantes tomarán a saída dende o Porto Deportivo de Ribeira a mediodía e unha hora máis tarde sairán dous catamaráns con convidados, que terán ocasión de seguir a regata de preto observando as manobras dos participantes, mentres degustan unhas conservas selectas servidas por Frinsa. Y luego hacerlo con catamaranes, porque las mujeres de los regatistas no conocen cómo regatean. Los ven salir y los ven llegar. Sí. Y así pueden acompañarlos y verlos. Y luego muchísima gente de Ribeira tampoco sabe lo que es una regata. Y otros incluso no probaron el mar, que no fueron nunca. Y luego en el mismo tiempo, ya que somos conserveros, pues aprovechamos para que les gusten las mejores conservas del mundo, que son las que hace Frinsa de momento. O día da regata, antes da saída, haberá unha reunión técnica cos patróns para decidir o percorrido en función das condicións do mar. Todas as alternativas teñen elementos comúns, pero difiren na distancia. Sale de aquí, de las inmediaciones del puerto deportivo de Ribeira, siempre lo intentamos que sea lo más cercano posible. Y si procede, habrá una boya de desmarque y los barcos se dirigirán hacia la Sinal del Castro, una boya que hay ahí a la salida norte de la ría, y luego volverán por Esqueiros por babor, Rúa por babor, hasta la señal del Ter, enfrente más o menos de la isla de Arosa. Y luego volverán otra vez aquí a las inmediaciones de Ribeira, donde tendremos la meta. Bien, los siguientes recorridos son iguales, no los voy a leer, sino son iguales, pero yendo recortando recorrido. Haberá tres categorías: cruceiro, cruceiro regata e regata. Entregaranse trofeos aos tres primeiros clasificados en cada unha delas e a xornada rematará cun xantar mariñeiro nas instalacións do Club Náutico. As inscripcións estarán abertas ata este xoves día 15. Polo momento xa hai 25 inscritos, pero agárdase a participación dunhas 40 embarcacións.